Benvidos todos a este primeiro vídeo de GZ Tutoriais. Son en Taquitos e vou a facer unha pequena introducción do que é a páxina. GZ Tutoriais é un blog pertencente á rede de blogs Vencello, a cal podemos acceder en www.vencello.com. Nela podemos encontrar outros blogs asociados á rede como poden ser Cinema Friki, Galiloloxía, A Maceira, Mallando na Eira, Mallando no Android, Mallando na Blackberry, A Malla dos Telecos, O Esperabel de Mallando, Memoria Pixelada e outros blogs que están en proceso na incubadora como poden ser A Través, Debullando a Fala e Tipos e Bits. GZ Tutoriais é un blog que se vai dedicar principalmente, como di o seu nome, á creación de tutoriais. Tutoriais que van ser desde HTML, como é esta primeira entrada que xa fixen no blog, a tutoriais chorras como poden ser como comprimir calquer tipo de arquivo ou como programar en Java, que non sería algo tan chorras e sería moito máis complexo que comprimir un arquivo. O que vou pretender neste blog vai ser crear tutoriais en galego e a poder ser tamén crear recursos para que a xente que intente facer estes tutoriais teña forma de facelos e facelos en galego, xa que se ti vas á rede é moi difícil encontrar tutoriais en galego. Podes encontralos en inglés, podes encontralos en español, podes encontralos en calquer idioma que queiras, pero é moi raro encontralos en galego. Principalmente neste blog o sistema operativo que vou usar vai ser Windows, aínda que tamén teño usado algunha distribución de Linux como pode ser Ubuntu. Sempre usín Windows e os meus coñecementos están basados prácticamente todos en Windows, aínda que non vai haber moito problema respecto a isto porque en tutoriais como poden ser de HTML non influye para nada se estamos traballando en Windows, se estamos traballando en Macintosh ou se estamos traballando en calquera distribución de Linux. Unha cousa que me gustaría que se fixera nesta páxina sería que a medida que eu vaya facendo tutoriais e que a xente intente facelos e que esos resultados, sexan bons ou malos, se suban aquí á páxina e facendo aquí clic no título da páxina, aínda que sea deixalos aquí nun comentario o resultado que ides obtendo dos distintos tutoriais que se fagan para a páxina. Xa que así, desta forma, a xente anímase ao ver que hai xente ao que lle salen os tutoriais que se propoñen na páxina. E se tedes algún fallo ou algún erro ou calquer problema a hora de facer un tutorial e o subides á páxina e nos dicides oye que eu non fun capaz de facer esta parte ou oye que non son capaz de entenderche que é o que intentas dicirme aquí, en principio non vou ter ningún problema en responder as vosas dúbidas que teñades ou axudarvos a corrixir un erro. Iso sí, o único problema que habería sería a tempo. Sería que ao mellor non podedes esperar que me colocades ahora aquí que teño un erro e non se visualiza ben as etiquetas. Pois vos o que non podedes pretender é que no momento eu xa vos responda. Eso sí que non pode ser, pero no momento que teña un momento que menuda redundancia, xa vos digo que vou intentar resolver as dúbidas que teñades e non vou poñer unha pega por eso, xa que o destino a finalidade que ten este blog é iso, ensinar a xente sobre informática e se non lle corrixes os erros que ten é imposible enseñar a alguén. Finalmente me gustaría dicirvos que dentro de pouco empezaré a subir tutoriais sobre un monte de cousas como van ser lenguaxes de programación, van ser programas para gravar a pantalla, por exemplo, programas para comprimir, como xa dixen antes, e máis cousas que iredes vendo a medida que vaya avanzando no blog. Espero que vos resulte moito máis entretidos que esta introducción que fixen hoxe, porque nunca é un tema que sea moi divertido, pero nunca está de máis deixar claro por onde queres que vaya o blog que estás facendo. Así que espero vos no próximo vídeo.